Hola a todos, eu son Muriel Pasandín e o título deste vídeo é o momento, a etapa da miña vida na que me atopo agora mesmo. Estou nun renacemento de min mesma. Non quero dicir que os 24 anos anteriores da miña vida non fose eu mesma, para nada, senón que creo que a vida está feita de etapas, e na que me atopo agora mesmo é un redescubrimento de todo eso que quero ser. Non é que me avergonce nin que non este orgullosa da persoa que fun ata agora, para nada, de feito, estou moi contenta de todas as decisións que me levaron, os puntos que levaron, pero sí que é certo que creo que nos últimos anos estive un pouquiño, non vou dicir morta, porque non, para nada, pero sí que creo que un pouquiño dormida. Estou volvendo a tocar, a realmente ser consciente das cousas que creo importantes na vida e actuar en consecuencia a isto. Isto ven a raíz dun exercicio de introspección que fixemos nun dos últimos cursos que fixen sobre leadership, liderazgo, que eu fago así cursos de non-formal learning, é dicir, educación non-formal, cursos un poquinho máis prácticos que nos levan a aprender dunha forma diferente a que os facemos na universidade. E a verdade é que eu deses cursos saco moitísimo, tanto a nivel persoal como académico e profesional. O sea, creo que son dos cursos dos que máis orgullosas me sinto, dos que máis disfruto e dos que máis saco positivo tanto de min como de outras persoas, como da vida. Pois neste curso fixemos un exercicio de introspección na que teñamos que decidir cales eran as cousas máis importantes para nos na vida. E a verdade é que estuve moi orgullosa e moi contenta a hora de facelo porque os principais na miña lista eran a liberdade, a xustiza, e é certo que eu considero que actúo moi en torno a esas cousas ou moi consecuentemente con esas cousas. Creo que teño uns valores moi fortes e que ao mesmo tempo o demostro no meu día a día. E a mí é unha das cousas que máis orgullosa me fai sentir, porque eu creo que unha das cousas principais na vida son os valores e os principios dunha persoa e actuar en consecuencia con eles. Pero deime conta dun detalle. Había un detalle moi moi importante que acaba de facer clic con toda a miña vida e por eso, a raíz diso, é polo que me atopo neste momento de renacemento realmente. E foi o medio ambiente. Tiño o medio ambiente como unha das cousas máis importantes que todo o mundo debería ter cuidado, tanto o Estado como a poboación en xeral, pero despois tuve que facer unha lista sobre as cousas que eu estaba facendo na miña vida para con iso. E sabedes a cantidade de cousas que foron en torno ao medio ambiente? Que fago eu no meu día a día para preservar o medio ambiente, para coidalo, para demais? Cero. Non facía absolutamente nada e de repente asusteime moitísimo. Pensei, como son capaz de ter un dos meus valores máis importantes, algo dos que eu creo que é máis importante no mundo, e non facer absolutamente nada para con iso? Entón, este foi como o meu pequeno clic, pero está facendo que reviva toda eu. Aparte, tamén estou a punto de acabar a carreira. Eu entrei na carreira porque realmente me interesa a xustiza, os dereitos humanos, a cooperación internacional. Non pa chaparme as 4 cousas que se hai que chapar en dereito. Pero pareceme unha base moi boa. E ao mesmo tempo, agora estou traballando no meu traballo de fin de grado, que é como unha analogía da Segunda Guerra Mundial. Falarei destas cousas próximamente, porque aparte acabo de chegar dun viaxe de Cracovia, de visitar os campos de concentración, Auschwitz, o gueto xudeo. A verdade é que veño con un montón de historias que quero compartir. E por eso que estou facendo este vídeo, un pouco por todo eso. Estou nun renacer interior tremendo, teño moitísimas ganas de compartir todo o que sinto, todo o que creo, creando. Son as miñas dúas palabras máxicas que me encanta xuntar nunha mesma e con paréntesis. Pero é que moitas veces eu creo que por falta de seguridade, isto foi o que explicaba no primeiro vídeo deste ano, non acabo compartindo as cousas. Estou nun momento super feliz da miña vida, no que teño máis seguridade en mi mesma que nunca. Sei que teño un montón de cousas que compartir e quero facelo. Este é o meu vehículo, este é o meu lugar. Así que idesme ver moitísimo máis por aquí, estou convencidísima deso. Porque de feito outro día no Carballo Interplay, que contaron comigo como xurado no vocal, foi unha experiencia tamén tremendísima e tamén un halago e un chute de motivación. Porque de repente alguén está dicindo, ei, a túa opinión interésanos. Formar parte do Carballo Interplay foi impresionante, tamén foi moitísima motivación de golpe porque vías a moitísima xente dedicarse ao que realmente lle gustaba de maneira profesional e e que flipei coa sensación que se vivía nese festival, un festival que derrochaba feminismo por cada esquina, liberdade, e sobre todo, creatividade e motivación. Entón estive encantadísima de poder formar parte de todo iso, de que me deixasen estar aí dentro, e unha das... a mesa redonda na que participei, que era sobre youtubeiras, un pouco falar sobre o proxecto, sobre donde e como naciu este proxecto, no cal estades agora, que é Nuria Espasandín GL, puiden subir o escenario a falar do meu proceso creativo, das cousas
que eu creo. De repente vinme no escenario falando dun dos meus vídeos máis queridos, que Esquezamos o soporte, que foi o vídeo finalista do ano pasado de Youtubeiras. E a verdade é que estou moi sorprendida con todo o que aportou ese vídeo, porque era un vídeo moi importante para min a nivel persoal. É un vídeo que saliu dunha tarde estando tirada en cama simplemente escribindo porque eu necesitaba exteriorizar algo, porque eu quería compartir algo, tiña unha idea, tiña algo que quería compartir co mundo e a xente soubo valorar eso. Entón, vou deixar de centrarme no que a xente valore, pero sobre todo centrarme máis nese paso anterior de que é o que realmente quero eu compartilo, que realmente como naceron todas as miñas canles en YouTube, realmente como levo funcionando eu a metade da miña vida, pero sí que é certo que no mundo no que vivimos moitas veces gustanos culpar moitísimo máis o de fora. Estou no momento da miña vida no que xa eu creo que iba adelantando con este vídeo de aquí, que era o de 10 días sen queixarme. Estou aprendendo moitísimo deso e levando ao máximo extremo, que é simplemente buscar solucións. Ante cada cousa que non me guste ou que non me parece demasiado boa, mirar a maneira na que eu podo cambiar eso. É o momento no que estou na miña vida, está sendo o meu renacer, así que espero que nesta nova Nuria, que ven con todo de atrás, pero nutríndose de moitísimas cousas novas e mellores, espero, porque un pouco que hai que aspirar sempre, non? A seguir madurando e a seguir sendo mellor un mesmo, e sentíndose máis contento con un mesmo, non? Todas as decisións que estou tomando están me levando ao lugar no que quero estar, dende logo están me facendo vivir a realidade que quero vivir, e non podo estar máis contenta con ese punto. Así que estou encantadísima de que me estés escoitando. Se aínda estás facendo, pídoche, por favor, ou convídoche máis ben, a que pinches no botón de suscribirse. ¡Ah, que se me acaba o tempo! E moitísimas, moitísimas, moitísimas grazas por escoitarme. Por certo, se queres algo, compartir algo en relación a isto, algunha opinión persoal e demais, convídoche a que fagas a través dos comentarios.